O Concello de Ribeira adxudica a renovación da pavimentación e da rede de pluviais na rúa Miñoteiro, en Palmeira. A obra adxudicada por un importe de 78.650 euros recaeu na empresa Construcciones Anspal. O Concello de Ribeira vende a adxudicar en Xunta de Goberno local unha actuación dirixida a renovar a pavimentación e instalar unha rede de pluviais na rúa Miñoteiro, en Palmeira. A obra adxudicada por un importe de 78.650 euros recaeu na empresa Construcciones Anspal e ten un prazo de execución de 4 meses. Actualmente o pavimento desta rúa é de aglomerado asfáltico e formigón, estando moi deteriorado. A rede de pluviais é moi antiga, co cal é frecuente que se atasque e circule pola superficie a auga da chuvia. O proxecto elaborado prevé a demolición dos pavimentos actuais para ser sustituídos por un pavimento de formigón intercalado con adoquíns de formigón colocados sobre morteiro de cemento. Ademais, disporase unha nova rede de pluviais polo centro da rúa e estará integrado por colectores de PVC corrugado. Tamén se construirán sumidoiros sinfónicos cada 25 metros e pozos de rexistro de formigón. O prazo de actuación é de 4 meses.